Segundo día que vou probar a cociña de gas. O problema é que para encender tardo moitísimo e teño que ir recollendo liña que este seca. Ese é o problema. Pero bueno, nada, con paciencia. Antes teño que encender a lareira, así que tamén é facíano. Así que nada, fixen uns buratos ali por detrás para que se máis entra e sae o aire, e con isto deberíamos aforrar o gas. Ola, doño Sexta, xa ando roubando mazás por aquí pola finca, que hai moitas. Bueno, nada. Caeron do chão e eu apañeinas. Sí, estaba facendo unha compota, e así xa levamos para comer, para merendar, ou para que sea. E pouco se fala do sitio no que estamos. Mira, estamos cociñando, pero con vistas ao lago. Bariloche é moi bonito, que pasa? Bariloche será un Sanxenxo, non? Sí, Grande, un Sanxenxo máis grande. Bueno, non sei, é que Sanxenxo ten edificios e Bariloche non ten moitos, ten moita casita. O que pasa é que está Pa todo min xa... cheo de casas, Sí. de casas que se ve que son vacacionais, Claro, non son vivendas. cervecería, casa, boliche, Está moi cervecería. preparado para o turismo, Sí. para que ser o entorno fermoso. Entón perde encanto, pero sí. O lago parece un tupanar, porque Sí. entre as embarcacións que debeu vir aquí algún galego colonizar, o lago... É feo que trouxo armaceiras e os prexos. Home, e as costiñeiros e as noceiras que en vez de poñer árboles decorativos poñen noceiras, que son que había que facer alá. Mira, aquí no mirador máis pijo da ciudad, a xente sacándose fotos posando, ya está cascando un ovo. Sacando a pela un ovo cocido. Se ten preparada a navalla, non? No, ya a bolsa esa se non parece que fuches buscar a basura. Pois viñen cheias empanadas. Teñe de a xente esto viño cocido. Bueno, Cristian, ya ahora que logo. Ya agora tocou o café con churro. Remexémolo co churro, xa non hai cuchara. Era hecho unha maravilla este salón. Mirade, que fantasía. É que claro, a nosa vista é esta todo o tempo. Vamos ver. Sentado nas nosas sillas, bueno, teño que Nas enseñar nosas sillas. cando enseño o noso equipo, porque esta silla é fantasía. Quero É máis. fantasía pura. Mira, somos un equipo, Cristian. A ver, Cristian, que pasa? Que pasa aquí? Como topamos aquí boa liña, e agora estou empezando a utilizar a cociña de liña para ferver. Pois nada, dixamos, levamos un mañuzo de liña que isto... Unha jabela de leña, mira que ben a amarra. E agora hai que amarrala, claro. E este invento hai no que meter na bicicleta, é que non caia tudo. Así que ben. Como que eu antes, non? Aí vai, aí vai. Como está quendo agora. Ala, mira. Isto é bo invento. Eso sí que é bonito. Isto xa, entonces, non, terei que facer un nudo. Arjolado. Isto que vais ahora rolando aquí para dentro. Cristian, que aconteceu? Que aconteceu? Aconteceu que atopei esta leña preciosa. A miña cociña de leña é unhas piñas. E a señorita Vanessa todo lle sobra, pero despois, cando non temos lugar, ella cociña unha cociña con a comida a la leña. Por riba colleu frouma, porque non lle valía a pequena, ten que levar das grandes. Claro. Antes do almorzo hoxe tocou lavar a roupa. Mira. É claro, é moi bonito porque hoxe está un día de sol, aquí con estas vistas, pero que a broma, estas 4 merdas que lavamos, botamos unha hora lavando. E acórdome por da miña avó de todas as mulleres cargadas de fillos, todos os días tendo que ir lavar ao tanque de agua fría, verao e inverno. Aí xa non ten tanta gracia, así que, mima, merece un monumento. Veña, vámonos do sitio, Cristian. Maridito, vámonos. Non se deixa gravar. A ver, bonita, déxame gravarte. Pois non enseño o pico. Que che vai enseñar? Oxe, a nosa idea é chegar a un teleférico ou aerosilla, como lle chaman aquí, intentar subir as bicis, que nos hai que nos di que sí, que nos di que non, e poder descender a montañas ca bici.
que ten que ser divertidísimo. Dende aquí non sei se verá. Agora, bueno, sigo para diante, eu vin un mirador. Estou me chegando a él, as vistas son chulísimas, todo o camiño. É todo subir, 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 como os meus folgos poden demostrar, pero é super agradable. Mira, é ben. Claro, eu desde ali vi eses dous. Non vi eses tres cachitos. Ah, no, ao final as bicis quedaron a miña por aí atada en calquera sitio xa de Vane Resguardada. no guardabicis. E imos nós cara ao Cerro Catedral. 3.000, cada un. 15 euros. Bueno, Pero subimos ata aquí na bici e agora tampouco organizamos moito, así que vamos. tampouco había outra maneira. Ou subir a pé ou pagar os 15 euros, un pouco menos. Madrugaramos algo máis. Suban. Aquí vamos, bueno, igual nos cobran a volta. Nah, ten que ser gratis. Alá, imos. Deixamos un e collemos o outro. Ali está un, que se ve ali, bueno, verás máis arriba, Mira con que vistas estamos comendo hoxe. Aquí está a comida zapateada no suelo, como sempre. Isto é un tupper que nos deron no campo. Sí, unha señora que xa lle tiran ela, pero mira. Está buísimo, Sí, pero con estas vistas xa estamos así comendo, poca broma. Eu teño cartos na conta, pero conseguir efectivo neste país é unha odisea. Toda a mañá peleándome con eles, ca aplicación. Para ahora salir, choiva, vento en contra, todo subida, e coches. Teño que ir todo o tempo pola cuneta, pola gravilla, co vento en contra e chovendo, sen comer. Non sei nin que hora é. Ai, que mordo. Esa é a miña aventura de hoxe. E ainda por riba, Vanessa meteu-me aí na miña mochilita ao seu móvil, eu ni me dei conta, cando chegue, protestará, porque leva todo o día sin o móvil, e eu mordereina, porque vamos, quero matar a alguén. Mano, aquí cheguei onde imos a facer o buceo, xa direi os precios, se me acorda, e bueno, ahora que estou aquí seco xa me pasou un pouco mal humor, porque imos a dormir por aí, nun pendello que teñen eles por aí, que dixamos, por favor, deixadenos dormir aquí na porta. Entón, pois, creo que están aí apartando as cousas para que dormamos aí no pendello. Acabo de mercar fai un rato o billete de Alemanha a Irak, a Bagdad, a capital. Ainda non lle dixen a ninguén porque foi así un arrebato. Deu-me un arrebato e merquei no. Sen pensar moito porque sabía que se lle daba voltas non iba a mercar. Entón, bueno, a ver, non nego que este así un pouco asustado non por ser polo destino, senón porque ao final é un sitio onde non falo o idioma, vou eu só, é unha cultura moi diferente, e por moito que saiba que non é como pintan os medios, non deixo de ter aí todo o pouso que foron facendo os medios ao largo do tempo en min. Entón, bueno, non hai volta atrás, volta atrás sempre hai, pero non hai volta atrás. Aquí comeza un pouco a viaxe, xa cando tes o billete. Bueno, comimos de pendellada en pendellada. Aquí, ao lado da escuela esta de submarinismo, que é un container, teñen aquí unha pendellada así de plástico. Que é a nosa nova cociña. Que é a nosa nova, bueno, cociña. Estou como se pedaleara 100 km. Sí, é casa. Hoxe vamos dormir aquí, só que non fixemos boas amigas co rapaz e deixou-nos dormir dentro do container coel. Pero nada. Que che parece a pendellada isto? Eu estou facendo aquí un bocadillo. Non ten unha pendellada que non quere. Sí, mira. Pero mira as vistas da pendellada, porque non che é o mesmo un galpón en Maside que esta pendellada mirando o lago. E hoxe, como non dormimos aí dentro, aquí ao lado hai 2 vestiarios e vamos ir dormir á praia, pero vai un frío e vamos dormir aí. Agora aquí por riba, bueno, por debaixo colchón hinchable, esterilla de maravilla. Dormimos os dous aquí porque vai frío, porque senón incluso poderíamos dormir cada un non. Ou incluso podemos dormir ao mellor arriba, en aire. Vane, que? Isto está frísimo, tío, está empapado. Que me da xa un malandro dentro del auga. Nada, que estamos en Lago Moreno. Díndonos Lago Moreno. para ir a acción. É
que nos vai guiar Vanessa mentre eu vou detener facendo non sei o que. Ojo, cuidado, e non cuidado. vale poñer o Google Maps. Vale, poñer co meu móvil e che resistente a agua, mira, a mí non se me ve nunca. Hoxe vou probar a ese, porque me sinto que non me vai tan floxo. Puñeches unha seca. Seca. A caña, estos dos, claro. El grupo se presenta así, se le coloca un poco de aire y cuando se tensa, limpiamos un poquito y después empezamos a dar Claro, cuando ya está preparado para subir. Claro. Porque él va... Bueno, estamos neste sitio tan bonito. Non sei se berro moito ou non, porque estou surdo dun oído, taponadísimo. E viñemos a acampar porque é un camping. E preguntamos por o precio das habitacións, da cama, por curiosidade, sempre o facemos. E dixo, bueno, si se están callados e non dicen nada, se lo dejo al mismo precio. Entón, el mismo precio é que esta habitación de 6 camas, na que xa nos dixo que íbamos estar nós solos, con calefacción, ajá, e polo mismo precio da tenda de campaña. É que temos unha sorte que isto non se cree. Se non se vive, non se cree. Vani, que me estabas dicindo que che daba tanta felicidade? A felicidade de ter unha cama, despois de 2 días dormindo no galiñeiro. E un día dormimos no galiñeiro, e o anterior dormimos nun... Yo os 3 días yo anterior dormimos no búnker, e o anterior... No, 3 noites de camping. máis 3 de camping. Bueno, pero E era no viñamos chan. do autobús. Como se chamaba este proceso? Ali na porta non me acordo. Bueno, a idea é que fan un burato. Fan lume nun burato. Unha estructura de cemento no que fan lume por baixo con pedras. E por riba No, fan tapan con lume terra. e quecen as pedras. Depois tapano con terra e con ese calor é co que se vai cociñando toda esa carne e verduras. Nada, como se chamaban este plato? Curanto. Curanto. Bueno, aquí todos esperando por o curanto. Mira, mira. Aunque o vexo cousas que están medio crudas, esos como criollos. Aí foi Sualla. No, vamos a llegar hasta el bolsón. Ah. Está mucho frío. Bueno, despois de 10 días en Bariloche, viñemos ver Bariloche, porque realmente ainda non estivemos na cidade nunca. Pasamos isto, estamos a 20 kilómetros. E o increíble é que isto dá un lago, pero fai tanto vento que che dá a sensación de estar no mar, porque hai unhas ondas como as do mar ou máis grandes. E tamén famoso por vir a xente facer windsurf, non sei se se ve por alá. E nada, vamos pasear por a praia e en breve iremos dar unha volta pola cidade, que basicamente son hotéis, restaurantes, hostels e tiendas de souvenirs. Isto é Sanxenxo en Madeira. Hoxe toca cambio de look. Despois de 8 días en Bariloche, eu teño as puntas a brillar máis. Eu gusto a barba, mira. Ten que raparse por aquí, facerse Entón, aquí mira. unha raja e darlle un pouco de Que cor a raja? este pelo. No, perdona, eu non che fago unha línea pola cabeza. Non dá voltas, podes poñer. Ni loco. Eu, mira, mira, ti que YouTube. a barba, os pelos da barba métenseme na boca. Tú mira isto, É que que a ver, xeito isto ten. xa é moi desaliñado. Mira, Entonces, aquí claro. gástaselle a No, raíz. pero eu non quero que me corten Non queres que te longitud. corten a chica? No, eu quero que me arreglen a barba, pero quero que ter a mesma longitud. Non quero perder longitud, Vale. pero arreglada. Non sei se me estou explicando. Entendes o que che digo? Non me entendo moi ben. Nada. Aquí andamos facendo o tour das barberías. E como todos teñen lista de precio, cal van a escoller Vanessa e Cristian? Cal crees? O que vale 800 pesos. Que non sabe. Menos de cada 3 euros. Así que, a ver que sale de aí. Bueno, a máis barata que vimos son 4 euros. 3 e pico. Corte de muller. Corte de muller, a miña barba 3. Mira, está guapísimo, eu vexo guapísimo, así que eu me vexo guapo. morenitos. Hola, que churra. Ahora sí que nos van parar los coches. Sí, calquera escaparate se transforma na cociña así, dun momento para outro. Que pasa? Que se che fai calorciño, tiraste en calquera lado. Cando che fai esta merda de día, pois nada, meteste así debaixo de calquera techo e vai un frío que non se aguanta. E xa hai que iso na tenda, pois colles unha latinha de queijo. Sí, e coméndolle así enfrente da tenda o que venden eles. Aquí está a Vanessa, que vai facer unha inmersión nocturna. Vane, como sintes que todo ese grupo está esperando por ti? Estás? No, eu vou con Rodri. Ah, non vas con eses todos que están aí? No. Bueno, pois aí hai un grupo que están facendo submarinismo.
Sí, mira que ben de que lle vou Mira que legalizar o ondas, pelo. mira, a ver se sale o cheiro. Ai, non podo. A ver, Vanessa, moi bonito o buceo nocturno, pero claro, ora 4 km e pico, Mira, compra o carballillo. si, que compra na mau polo medio do monte. É nada. A ver, o bo é que, bueno, claro, Como están os tigres? non se ve. Se che digo. pero está unha noite tan preciosa. Buah, a verdade é que está un ceo cheo de estrelas Sí, sí. de morrer. Ah, non deixos, aí Mira van os ben. ovos, sí, pero para a miña empanadilla. Ai, hai piña. Aquí recollendo para marchar de Bariló a Bariló, nos vamos a Bariló. Bah, esta cabaña por 3 euros e pico cada un, con calefacción non ten xeito. Entón ao final demorlle un pouco máis, porque é que non é moito, que lle damos a maiores, pero bueno, tuvemos 4 e demorlle como se estuveramos 5 noites. E parecenos máis que xusto, a veces tampouco hai que ser tan ratas. E onte imitaba a empanada, e ora o de sempre, montando e desmontando. Estamos aquí con outro ciclo viaxeiros, a ver se lles ven as bicis, non se lles ven agora desde aquí, nas do outro lado. É genial o que de repente con alguén que non coñeces de nada tes en común, porque claro, levas unha vida super diferente coa que non podes falar con casi nadie, porque ver que encontras que viva por aí na bici, e de repente topaste unha parella que sí, entón descargaste aí a falar, é genial. Falta a última inmersión, non creo que a faga, porque me doi un pouco xa o oído, levo días taponado, e se me dan igual o certificado non a fago. Xusto que vou a facer hoxe tampouco é moi importante. Así que ainda non sabemos o que temos que pagar polo título, porque eso sí que é algo oficial e vai nos costar, supoño que costa o mesmo en todo o mundo, pero non sabemos canto é.